hizo antes tamén. Lo hizo antes, Si o meu brazo pesa 7 kilos. Genera unha forza. Joder. Se apoio o seu brazo contra o meu costado, lance o meu corpo, que o meu corpo pode pesar 50, 60 kilos, quitando os brazos non se utilice para eso, son 50 ou 60 kilos de masa que arrastra. Non é o mismo tirar por un caldero de masa que tirar por un cubo de masa. Mira, o podes facer unha vez máis para... Si para que quede... Aquí. Todo, rodilla, e a mirada vai arriba, e a cadeira vai... O que nunca busco é isto. Busco sempre así, toda arriba. Vale, aquí. Porque se vou por aquí, por este lado, e lanzo a perna, non, vente aquí. Camina, vente. Este é o problema. Ya me voy a quedar con la torsión de esta, ¿no? Coño. Vale. Derribo e sempre o meu peito co seu feito. Derribo, giro e boca abaixo, encima dele. Qué bueno. Que aparte a mitad do traballo, o rollo que xa te él xa te está proyectando prácticamente. Con el rollo cuando sales ya pegas un espaldazo que quedas en el momento medio mongol. Está moi ben. Todo isto xa vamos a estar aí. Claro. O sea, os primeiros que fan grappling basado na libre. No, mira. Murcia, os murcianos entrenan cos nenos. No que hai Santa Cristina, entrenan grappling e loita no mesmo tapete. E fan, cando nós estamos en concentracións de verán, estamos con eles, entrenan ali campeón de España, o rapaz este murciano que campeón de España en 69 ou 71 kilos, que é moi bo. Hai un que foi internacional, medallista no campeonato do mundo. Sí. Hai un que entrena ali no Carmen Santa Cristina de Murcia, non sei se é andaluz ou murciano. Hai un andaluz moi bo en 69 kilos ou 71. Vai aos campeonatos de grappling? Sí, claro, campeón de España, non sei se foi 69 ou 71 kilos, non sei se é 69 ou 71 kilos, non sei se é murciano ou andaluz. Haciendo nada corta, tío, para no cargar mucho los vídeos. A la hora de subirlos, si no...